Ás 12:15 desta mañá nacía Salnes Click. A plataforma busca ser unha ferramenta que sirva para dinamizar e visibilizar o comercio de proximidade. O obxectivo fundamental é axudar ao noso comercio e ademais promocionar o comercio de compras, non? O Salnes Click é xa o centro comercial virtual máis grande de Galicia, con máis de 300 negocios adheridos. Ten as características dun centro comercial físico cunha ampla oferta de comercio, ocio, hostalería e servizos. A nivel de centro comercial funciona con dúas características diferenciadoras. Por un lado, pódese comprar directamente os 365 días do ano, as 24 horas, e por outro funciona como escaparate. Entonces, o propio comerciante pode definir si quere comercializar ou simplemente quere ter un escaparate nesa área comercial que estamos creando. O portal convértese así nunha completa carta de presentación de todo o que ofrece a comarca, unha oportunidade para o estímulo de comercio e hostalería entre os veciños do Salnés, pensado tamén para aqueles que nos visitan. É fundamental, cando veñen os nosos visitantes que veñen coa idea de probar os nosos produtos tan coñecidos, saber onde os poden ir a probar, onde están, onde hai un establecemento de hostelería que lle ofertan, que precio ten, que horario hai para reservar mesa, todo eso se pode acadar accedendo á plataforma. Ademais, dentro da oferta gastronómica, o Salnes Click inclúe un novidoso servizo de busca por produtos. A xente, cando consume produto, non está pensando no restaurante en sí, senón está pensando no plato. E nós detectamos que non atopamos en ninguna parte do noso país un sistema que permitise facer unha búsqueda non por restaurantes, senón por plato. É dicir, a mí se me apetece tomar uns callos, eu querría saber onde os podo tomar agora mesmo, non? Eso non existía. Pro Consorcio de Comercio do Salnés, a plataforma serve os negocios de gran escaparate con proxección local e global, un paso á fronte, din, que chega nun contexto especialmente complicado por mor da Covid. Apoiarse no Salnés Click, para nós creo que o comercio é importante. A pandemia está nos afectando moitísimo, como poden ser outra tipología de negocios, pero é un apoio, como estaba falando, é un escaparate máis e temos que aproveitar eso. Salnes Click é unha realidade grazas a un convenio entre a Mancomunidade do Salnés e a Axencia de Turismo de Galicia. Ten un orzamento de 12.000 euros financiado pola Xunta.